Encántame o de aparcar na porta. Unha maravilla. Estou pensando en unha cousa. Cada vez que estivemos no Museo do Pobo e nunca fomos a Toapoi. Eu vin moitas veces, teño unha exposición de traxes chulísima aquí, pero no, o apoio nunca. Houve unha temporada que estaba obsesionado cos traxes de Santiago e viñera a ver a que tiñan, creo que cambian cada pouco, pero todo o que poñen é unha pasada. Hola, Concha. Hola, Concha. Benvidos ao Museo do Pobo Galego. Non sabes o que te me ten rompido a cabeza esta rapaza cos audios do Apoi. E por fin estamos aquí para velo. Pois claro que sí, o Apoi é unha das partes do museo, o sitio no que guardamos unha parte moi importante da nosa tradición, que é a nosa tradición oral, a nosa tradición musical. Cando comezastes co do Apoi? Alá polo 2007 recibimos unha doazón moi grande de materiais de Mini e Mero. Cando veo unha doazón tan importante, dixemos, vamos a organizar un arquivo especial para custodiar este tesouro e facer que volva a xente que é de onde saiu. E así naceu o Apoi. Desde que se fundou o Apoi, está máis claro cada vez para máis persoas que o patrimonio inmaterial é tan importante de custodiar ou máis que o patrimonio material e son inseparables. Si non se coñece o que se facía, se non se fala cos maiores, se non se fala cos outros, é imposible que nós teñamos algo que contar. Entón este material te deron algún formato físico? Por exemplo, temos as cintas nas que foron gravadas esas músicas, ou temos fotografías que se fixeron naquel momento, ou temos a libreta de campo das nosas compiladoras ou dos nosos compiladores. Todo eso gardámoslo asociado ao rexistro sonoro que desde logo digitalizamos en canto chegue para preservalo, porque as cintas neste momento están en unhos anos críticos para a súa conservación. Digitalizalo é o primeiro paso para preservar o seu contido. A carballesa, que se chama carballesa. A carballesa? Sí, as tres cousas, que era, Sí, sí. Iso é tudo virado. E vai todo xunto, de un tras do outro. Eso mismo, as tres. A ver. Máis pequenas, as tres. Tipo, Pero eso non hai en todos os sitios de Galicia. Non, isto é aquí en Galicia, propio de Galicia. Jota e carballesa. Moi antigua. Estamos xa no principio da exposición adicada ás cantareiras. Temos as gravacións dos sons que nos trouxeron aquí os compiladores e compiladoras. Unha das máis coñecidas e importantes é Dorothée Schubart, unha musicóloga suíza que veu aquí, recolleu cantigas por toda Galicia e xunto con Antón Santamarina reflexou nos seus libros os textos das cantigas e ademais as gravou físicamente. Ela seguramente foi das primeiras que tuvo moito interés en que todas esas mulleres que lle cantaron, tamén esos homes que en algunha ocasión lle cantaron, quedaran ali nas súas libretas reflexados cos seus nomes e apelidos. Unha pregunta, Concha. Sempre se fala de Dorothy como unha gran compiladora. Que supón isto para o patrimonio galego? Supón moitísimo. Mira, o traballo de todos os compiladores, de Dorothée en particular, significa que poidamos dispoñer, que poidamos volver a escoitar como cantaban homes e mulleres por máis de 300 localidades galegas nos anos 70, en un contexto que xa nunca se vai a volver a dar. Igual que ela, temos o patrimonio inmenso que compilou Mini, que compilou Mero, as 600 cintas que nos trouxo Mero, cheas de cantigas, de contos, de adiviñas, de arrolos. 600 cintas. 600 cintas. E hai máis compiladores tamén? E hai máis compiladores. Temos cintas de Pablo Carpintero e Rosa que andiveron por todas as aldeas de Galicia, eles fundamentalmente grabando gaiteiros, porque era o seu interese especial, non? Pois en este caso, fundamentalmente instrumental.